Dentro da estrategia Pontevedra Flúe, unha das accións máis novidosas desde o punto de vista técnico, pero tamén máis prácticas, é a solución que temos plantexada para solucionar as inundacións que se producen habitualmente no entorno do Estadio da Xuventude e fundamentalmente na Rúa Padre Fernando Olmedo. O rego de Valdecorvos hoxe desemboca no río Lérez canalizado e, por tanto, sin esa zona de desbordamento natural. Cando chove moito, prodúcese incrementos notables de caudal que se coinciden coa marea chea, tapoan a salida do cauce no río Lérez, evita que a auga poda desembocar de xeito natural e se inunda a zona inmediatamente máis baixa. A solución está río arriba, construir unhas balsas de inundación natural. Nos días nos que, como estas últimas semanas, se producen grandes aportes de chuvia, incrementos de caudal do rego de Valdecorvos, pois valerían para asumir ese incremento de caudal, é dicir, restando ao río prácticamente 30 centímetros de altura de auga, que se desviarían a esas balsas mentres a marea está chea, aí acumularíase toda esta enchente, o río seguiría fluindo cara a parte baixa da cidade en condicións normais e unha vez que baixa a marea e o nivel do Lérez está nas cotas máis baixas, ese auga se desembalsa polo propio rego de Valdecorvos e sae libremente ao río Lérez. Non estaríamos evitando ao 100% as inundacións, pero sí que estaríamos facendo que só se produciran unha vez cada 10 anos e dunha tipoloxía das máis leves que temos a día de hoxe, das que prácticamente sí que asoma auga na rúa, pero non afectan ás vivendas, non afectan aos garaxes. Temos que convertir esa zona verde, que hoxe, insisto, é unha senda prácticamente forestal, vegetal, pegado ao rego, convertila nun gran parque urbano, nunha gran zona verde. Froito dese estudio por parte de Augas de Galicia, virán unha serie de recomendacións a introducir no proxecto definitivo. Unha vez que as teñamos, redactaremos o proxecto definitivo e buscaremos a outra parte fundamental, ademais do proxecto, que é o financiamento. Empezamos a ver a luz ao final do túnel e en función dos fondos europeos que vayamos recibindo poderemos ter esa solución máis cedo ou máis tarde, pero teremos unha solución para evitar as inundacións na Rúa Padre Fernando Olmedo.